Eu agardo que sí, ainda que igual algún ainda ten un pouquiño de sono, así que ímolo despertar rapidamente. Póñanse moi cómodos, collan aí vos sitio nos asentos, porque hoxe temos un día longo, pero moi ben aproveitadiño. Imos a ver casi de todo. Iso, porque o espectáculo está a piques de comezar. Espectáculo, Martín, nin que fora o circo. Bueno, a ver, era por darlle algo de grandiosidade ao asunto. A ver, para grandes, todos os artistas que van a pasar polo escenario hoxe, así que ti por iso queda tranquilo. Pois iso, prepárense ben porque, como dicía, o espectáculo está casi a piques de comezar. Temos os grupiños preparados, así que vouche dar a razón. Espectáculo vai a ser e do bo. Así que, se lles parece, sexan benvidas e benvidos á primeira edición do concurso de canto e percusión tradicional Da Asociación Cultural de Tranqueiros, de Ames. A ver, a maioría entendo que sí, pero é que igual algún viu un pouquinho obrigado, pois por algún fillo ou algún amigo que sexa un namorado do noso folclore tradicional, e quizáis non está moi no sitio. Bueno, pois entón non estaría mal contarlle un par de cousiñas sobre nós, toda esta xente, non? Veña, pois comezo. Poderemos dicir que a Asociación Cultural Retranqueiros nace dun grupo de apaixoados do folclore tradicional galego que o que buscan é promocionalo a través da música e do baile tradicional, por exemplo, ou que dende a súa fundación en 2015 percorreron unha chea de escenarios diferentes cos seus grupos de pandereteiras, cos seus bailadores e coa súa chananga tradicional. Correcto. E xa podemos incluso dicir que a súa dedicación e esforzo fixo que transgrediran fronteiras e non se quedaron só aquí en Galicia, senón que actuaron en lugares como Madrid, Portugal e incluso África. Mi madriña, Raquel, como se nota que che gustaba ser a primeiriña da clase, Todo isto e moito máis, pero veña, que temos que comprar. Vale. O que pasa é que isto todo tiña razón de ser, porque efectivamente todo o percorrido desta asociación é quizáis unha das razóns pola que hoxe facemos este concurso, precisamente para espallar a nosa cultura e darlle valor a eses grupos que coa súa música, e tamén no seu caso co seu baile, a todas esas asociacións que fan grande o noso folclore. Seguro que hoxe quedará ben claro, pero veña, que ler as bases é de obligado cumprimento. E o que quere a xente é ver cantar e tocar. Veña, pois imos ao papeleo, parecemos? Neste concurso poderán participar asociacións legalmente constituídas, juvenís, culturais, artísticas, recreativas, folclóricas, de veciños, centros parroquiais, AMPAs, etc. Constará dunha única modalidade, grupos de pandereteiros femininos, masculinos ou mixtos, onde será obrigatorio o uso do traxe tradicional. A peza a interpretar deberá ser tradicional e non poderá exceder o tempo límite de 5 minutos. O que será dito o tempo quedará descalificado. O prazo de inscripción iniciábase o día 6 de marzo deste ano 2023 e rematou o día 20 de abril de 2023. Por ende, debían enviar debidamente cumprimentada a folla de inscripción ao correo electrónico facilitado, que eso xa entendemos que fixen. Haberá un límite máximo de 10 grupos por categoría que serán registradas por rigorosa orde de inscripción. A peza a interpretar terá que ser a mesma que figure na folla de inscripción. E o concurso ten lugar o día 30 de abril de 2023 no auditorio aquí da Casa de Cultura de Bertamiráns, en Ames, en xornada de mañá e de tarde, incluindo a entrega de premios ao final de cada xornada. A hora de presentación, a orde e as normas de concurso foron enviadas previamente vía correo electrónico. A modalidade distribúese en 5 categorías e ningún premio poderá quedar deserto. A categoría mini de 3 a 5 anos cun primeiro premio que consta de trofeo de 200 euros, un segundo premio de trofeo de 100 euros e un terceiro premio de trofeos. A categoría A de 6 a 11 anos cun primeiro premio, trofeo e 300 euros, un segundo premio de trofeo e 150 euros e un terceiro premio que consta dun trofeo. A categoría B de 12 a 16 anos cun primeiro premio de trofeo e 300 euros, un segundo premio de trofeo e 150 euros e un terceiro premio dun trofeo. A categoría C de 17 anos en diante cun primeiro premio, de trofeo e 1000 euros, un segundo premio de trofeo e 500 euros, un terceiro premio de trofeo e 250 euros e a última categoría, a senior, reservada para pandereteiros e pandereteiras que comezaron a disciplina en idade adulta, cun primeiro premio de trofeo de 200 euros, un segundo premio de trofeo de 100 euros e un terceiro premio de trofeo. A maiores teremos tamén un acceso de vestiario en cada categoría que consta dun trofeo e tamén trofeos ou a participante de menor idade e tamén o de maior idade. As categorías determinaránse pola media de idade dos compoñentes e ningún deles poderá superar o límite da mesma en máis de 2 anos, nin concurrir en 2 grupos dentro do mesmo concurso. A organización resérvase a posibilidade de suprimir algunha categoría no caso de que non se alcance o mínimo exixido, mínimo 5 grupos. Non
No momento da cualificación, o xurado terá en conta a autenticidade e dificultade da peza e a afinación e interpretación da mesma. O xurado poderá descualificar a calquera intérprete que non se atiña ás bases ou normas do concurso. O xurado elixido dende a asociación estará formado por 3 persoas de recoñecido prestixio no eido do folclore tradicional e os seus fallos e acordos serán inapelables. Estas 3 persoas son Diego do Cabo Martínez, Guillermo Ignacio Costa e David Quiñones Vázquez. Exercerá de secretario Gustavo Contonodeiro. O xurado terá a liberdade de exixir o DNI ou libro de familia de calquera participante. Os premios faránse efectivos a través da transferencia bancaria, cumprindo as normas que se incluirán no sobre dos grupos premiados. Non se permite a grabación completa do concurso. A organización realizará fotografías e vídeos deste concurso, os cales pasarán a propiedade da Asociación Cultural de Traiñeiros, que poderán ser publicadas nas redes ou utilizadas como publicidade de calquera evento organizado pola asociación. A participación nesta convocatoria requerirá a aceptación das normas contidas nas presentes. Bases feitas. E agora pasamos a lembrar as normas para que o día de hoxe transcorra das mellores das maneiras. Pero imos botar na parte. A sesión de mañá comeza ás 10:30 horas, na que participarán a categoría A, a categoría Mini e a categoría B, respectivamente. E a sesión da tarde comezará ás 6:30, na que participarán a categoría Senior e categoría C. Os componentes dos grupos participantes presentaránse ataviados na entrada da Casa da Cultura segundo se indica. A categoría A ás 10, a categoría Mini ás 10:30, a categoría B ás 11:15, a categoría Senior ás 4 e a categoría C ás 4:20. Os grupos accederán á Casa da Cultura acompañados por unha única persoa, que será o seu responsable. Os participantes terán un espazo habilitado, limitado, para vestirse dentro da Casa da Cultura. Xa finalizado o concurso, o responsable do grupo designará unha parella que será a que acuda vestida con traxe tradicional á entrega de premios. Os premios serán entregados en cada unha das dúas xornadas, pola mañán os premios da categoría A, categoría Mini e categoría B, e pola tarde da categoría Senior e categoría C. Abriránse as portas para entrar no auditorio no momento da entrega de premios. O auditorio ten un aforo limitado e non se reservan entradas. As portas abrirán 30 minutos antes de cada xornada. Para facilitar o transcurso e, sobre todo, que os artistas non se nos poñan nerviosos, non estará permitido entrar nen saír do auditorio ata o remate de cada unha das categorías participantes. Polo tanto, se están aquí e agora comeza a categoría A, ata que remate a categoría A, quero vos ver sentadiños nas cadeiras. E bueno, xa, non? Case, agarda. Falta o de sempre. Solicitamos que silencien os teléfonos e que as fotos e vídeos que fagan, que se sabemos que teñen a xente moi querida en riba do escenario, cesas sen prexudicar todo o desenvolvemento do concurso. Por fin, xa pensei que quedaba sen aire, Raquel? A burocracia é cho que ten, pero xa entramos en materia. Veña, imos entón cos primeiros das categorías que hoxe entran en concurso. E que non lles engane o seu tamaño, nin subestimen a súa altura, porque son pequenos, pero moi grandes en talento. Chegan os participantes da categoría A, a que abrangue as nenas e nenos de entre 6 e 11 anos. Un aplauso moi forte para todos eles. E especial para os primeiros valentes que soben a este escenario. O grupo Areiñas da Asociación Cultural Soalleira, que interpretarán Muiñeira e Maneo de San Román de Cabo Vilaño, a Laracha, Coruña. La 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 la
Filliños de Boimorto, que tocarán Cantares das Fragas de Caritel, en Ponte Candela. Forte aplauso.
Asociación Cultural Folclórica O Fiadeiro, que tocarán Xota, Muiñeira e Pasodoble de Liñares. De Liñares, en avión. Un aplauso, por favor. Cantar
tocaríalle neste caso a vez as titiriteiras da Asociación Cultural Folclórica Tarambainas que ian interpretar a ruada de Benvibre, Valdo Dubra. Pero, por un motivo de forza maior e alleo a organización deste concurso, ningún dos grupos desta asociación nos van a poder acompañar no día de hoxe. Como é un tema ben serio, tamén aproveitamos para mandarlles dende aquí toda a nosa forza e o noso agarimo nun momento tan complicado. Pasamos entón ao seguinte grupo. Arnelas, da agrupación Agrocobo de Esteiro, da Asociación Cultural Agrocobo, que tocarán Cantar de Arrieiro de Herveceto e Maneo, Muiñeira e Paso Doble de Sísamo, de Coristanco e Carvalho. Forte aplauso para eles.
os castros dos xeitosos de Trazo, que nos traen jote muiñeira de meimendre, peza de meimendre, a baña. Un aplauso. Era a quenda das moreniñas da Asociación de Música e Baile Tradicional Vai de Roda.
que ian tocar os cantares de Brixoa, en Santiago de Compostela, pero non puderon acudir ao concurso por motivos alleos á organización. Así que a música non pare, soben agora ao noso escenario os integrantes do grupo D da Escola de Cantigas e Garimos da agrupación folclórica Cantigas e Garimos, que interpretarán Maneo, Muiñeira e Paso Doble de Tablilla, Rodríguez, tercera.
traemos e xa temos preparados ao grupo infantil de Pandeireta Peix 2, da Asociación Cultural Peix 2, que nos traen os cantares de Ribarteme, as neves. Un aplauso.
xa para rematar esta categoría A, chega o grupo E da Escola de Cantigas e Garimos da Asociación Folclórica Cantigas e Garimos, que nos tocarán cantar Maneo, Muiñeira e Paso Doble de Herbecedo, Coristanco. Forte aplauso.
xa dando paso á seguinte categoría. Iso é importante. Pídenme dende a organización que vos dea un aviso. Dixemos no comezo do concurso que o ideal era non sair entre categoría e categoría, pero sabemos que as prazas son as que son, encheste o auditorio, estamos moi felices por iso, e deixamos algúns papis, algúns familiares que viñeran e quedaran de pé nesas esquiniñas para ver os seus grupos. Entón, como agora cambiamos de categoría, pedimos que os da categoría A vayan saindo para que deixen paso os familiares e amigos da xente que participa na categoría B, vale? E con esta categoría xa lles adianto que va morrer de auténtico amor. Martín, e cando empezaste a tocar a familia? Con 5 niños, non sei. Con 5 niños. Claro que precisamente entre 3 e 5 anos as universidades que tenemos non son seguintes protagonistas. Así que cual lembras con eles que se iniciou no proceso. Eu non era tan bella. Non é que non te creo, pero esa perspectiva era túa. E seguro que os que te viron empezar lembrante que a familia era casi túa. Veña, imos dar paso xa a benvida, vamos dar paso á categoría. Damos a benvida a todos os estudios, e ademais con moita ilusión veñen a presentarnos as súas pequeñas. Comezamos coas timbiretas da Asociación Cultural Polo Local, que nos deleitarán coa Carranda Fundadera, peza de modelo. Que se escoiten ben eses aplausos. Bueno, en esta ocasión era a quenda da Escoliña, da Asociación Cultural Folclórica Tarambainas, que nos ia interpretar o agarrado de Bernáns, peza de Tordoia. Pero, como dicíamos na anterior categoría, o motivo de forza maior fai que non nos poidan acompañar. Reiteramos, por suposto, o noso mensaxe de forza
Cantareas de Barrio de Arén de Cervedo. Pídovos un aplauso para eles. É o turno dos lerchos da Asociación Cultural Polo Local, que van vir e van nos deleitar co Chotis de Cerqueda. Un aplauso moi forte, por favor. Jueves y viernes y sábados.
xa para rematar esta categoría, damos paso aos baroutiños da AMPA San Mauro, que tocarán o paso doble de Santa Comba. Aplausos grandes, por favor. Coitas. Ai, Dios, eu terei que berrar máis. Non pasa nada, deste nos compras unha aceitada. Non vos preocupedes. Bueno, biches Martín, estes rapaciños son o xérmolo dunha futura xeración de grandes músicos do noso futuro. Sí, seguro que daqui salen máis Mercedes Peón, Xavier Díaz, ou mesmo outras taxuelas. Ai, pois, non fagas moita risa, porque eu creo de verdade que van dar que falar. Iso sí, hai que animalos na dirección correcta e co apoio duns bons mestres e o seu talento, o futuro está en branco, en liña, para que les vayan explicar. Pois, Raquel, pero outra categoría que remarcan xa tan só queda unha nesta sesión de mañá. Pois casi se me fixo curto, tamén te digo. O nivel estivo moi alto ata o momento. Eu estou ben segura de que a categoría que nos queda os seus seguintes participantes non nos van defraudar. Chega a categoría B, composta por grupos de rapaces e rapazas de entre 12 e os 16 anos. E comezamos coas meroqueiras da Asociación Folclórica Santiaguiños de Boimorto, que nos trae Cantares de María de Jesús
de Caldebarcos, Carlota. Forte aplauso para ella.
E agora continuamos coas mouchiñas da Asociación Cultural Folclórica O Fiadeiro, coa peza Fouleada en Arcos, de Arcos, Mazaricos.
Aroña, que tocarán canto, jota e muiñeira de Beariz, en Santa María de Beariz. Un aplauso para eles. Viva las chicas solteras que los pasen.
Soalleira, interpreta Cantares de Randulce, da Cañiza, Pontevedra. Forte aplauso para ele. Agora
da Escola de Cantigas e Garimos da Asociación Folclórica Cantigas e Garimos, que interpreta Maneo, Empuñada e Paso doble de Razo, de Carballo, a Coruña. Un forte aplauso para eles.
que non me gustase. E diredes vos, e xa está a cousa? A verdade é que non, queda o máis complicado, é precisamente a deliberación do xurado. Eses que agora así marchan sesandeiros, eles van a ser pequeninos que non se enfrentan. Aproveitade agora, se tendes algún suborno, metedelle no petiño, para ver se cae o primeiro. Venga logo, xurado, venga logo. E que eles van a ser os encargados de recoñecer os mellores entre os mellores. Eso vai ser difícil, pero que teñen que otorgar os premios de cada unha das categorías. Celebramos, teñamos tres. Neste caso, a categoría A, a categoría mini, que xa viste de que era cousa bonita, e a categoría B. E claro, eles teñen que repasar todas as votacións que fixeron durante as actuacións e podelles levar un chisquiño de tempo. O importante, a cousa non va por nós. Nós non temos que preocuparnos do que eles decidan. E a largo, que non rematen por pasar días e semanas, que estemos aquí como se fora isto non habemos papa, tendo que mata branca ou como aterrismo. Agardo que sexa relativamente rápido e que teñan máis menos claro. Así que, polo momento, que ninguén se mova dos seus asentos, porque mentre o xurado fai o seu traballo, nós non imos permitir que se aburran ningún chispiño. E dirán vostedes, é o meu momento. Agora, cando subo o escenario, é como un chiste. Se se anima alguén, tamén podería. Pero casi que é mellor imos deixar a comedia para outro momento e dedicarnos ao folclore que é o noso, que viñamos aquí. Así que non se preocupen, porque, claro, nos estamos falando do micrófono me deixa da Asociación Cultural de Tranquilo, que somos os que organizamos este concurso, pero que non pasamos polo escenario. Aí está. Pero claro, tamén nos gustaba que nos digan porque aquí facemos cousas boas. Temos unha escola que desde verdes que rechiños van a aprender. Xa viron Martín, o rapaz que está comigo. Pequeniño, que todo, que agora é un artista artista. Así que queremos mostrarles un poquinho do que fai a nosa asociación. Eles van a ter unha función importante. Eu presentalos que xa me dá honra da bonda. Pero eles van a ensinar, neste caso, unha peza de baile. Para rematar a mañá terán a oportunidade de notar o noso grupo de baile e tamén o noso grupo de gaita, desta charanga que, por exemplo, habilitaba o camiño de que viñeron para aquí. Hai os veciños de Bertamiráns que ás 9:30 xa estaban a estar haciendo micros no disco 8:1, as gaitas con moitas cosas. Iso sí, deixenme aproveitar estas veces baile, porque eu sei que son hai premios, van me dar a larga, non me van a querer escolar. Necesito tamén agradecer a todas as empresas, emprendedores e estabelecimentos que aportaron o seu grao de area para que este concurso fuera un suceso. Boa tarde, entonces. Comento listo, e van a estar. Ei, tenes que berrar máis, Por do fondo non me escoita, isto ten moito ruido, máis menos, saco o micro e berreco directamente, non está funcionando. Bueno, non pasa nada, tendes sorte de que teño unha voz que proyecta cada último señor da última fila. Non vos preocupedes. Entón, imos dar grazas a esas empresas que, pois de algún xeito ou doutro, nos botaron unha man. Así que, ide anotando. Grazas a Diosbardos, a Café Don Budi, a Cafetería Casa da Cultura Bertamiráns, a Cafetería Casa da Cultura Milladoiro, a Cafetería Ventos, a Carpintería Rodeiro, a Club Feiraco, a Comercial Reino, o Concello de Ames, o Departamento de Cultura do Concello de Ames, a Fiesta, a Gestinfor, a Mesón de Noé, a Pixelinfoto, a Pousada Láser, a Secretos de Tocador, Telepizza Bertamiráns, Tropic Burger e Xosé Tuñas Percusión. Grazas tamén a Tino e Maribí, o alcalde do Concello de Ames, Blas García Piñeiro, as Concellerías de Promoción Económica, Cultura e Deportes, con Ana, Nati, María e Susana, respectivamente, grazas a Bedel da Casa da Cultura de Bertamiráns, que nos está aturando todos estes días, e, por suposto, grazas a toda a familia Retranqueiros polo seu esforzo para sacar isto adiante. E xa vos digo eu que esforzo hai da bondo. Moitos, nas vosas asociacións, preparades concursos como estes, e sabedes todo o que hai detrás. E os que non, podédelo imaginar. Deixádeme que bote un olliño, a ver se xa está listo. Isto andaba por aquí. Estaremos listos, eu creo que sí. Moi ben. Pois entón,
o noso, que era, efectivamente, dicirvos e amosarvos un chisquiño do que fai a Asociación Cultural Retranqueiros de Ames. Preparados durante todo o curso polo profesor de danza tradicional Gustavo Couto, neste caso os nosos bailadores van nos deleitar co valse Jota e Muiñeira de Merexo, Muxía. Un aplauso para eles.
Maio, fongas, e aquí escoitadas me ben, verdade? Que sorte. Pois igual temos que ir rodando al fin, hasta que me escoiten tamén os de alá. Bótame fuga. Isto está moi milimetrado, están poñendo trabas. Bueno, a cuestión é que, obviamente, non só de baile vive a asociación. Así que, neste caso, para que non pare a música, os nosos gaiteiros tamén nos amenizarán esta espera con dúas peciñas. E, se non me equivoco, eles están listos, serán o paso doble de Mallón e a rumba de Cuba. Moitos as coñecedes, así que espero que se anime o público, podedes dar palmas, se vos animades a cantar tamén, todo é benvido. Así que nada, forte aplauso para eles e que siga a música.
deliberar estaba a cousiña algo complicada. Démoslle unha boa peza de baile, démoslle 2 pezas de gaita, pero eles seguen a decidir cales son os mellores. Así que vou vos pedir, este micrófono, soñarei con el xa a noite, seguramente. Vou vos pedir que aguantedes un chisquiño de nada. Imos a recabar toda a información, imos coller os sobres, en un anaquiño abrimos telón, xa van a estar todos aquí guapísimos, os representantes de cada un deses grupos, e vamos a ver quen o levan, vale? Cruzamos dedos, é o momento de aproveitar, se tendes que rezar a alguén, o dito, os sobres xa chegaron os do xurado, veremos que pasa. A ver, quen é o que semexa que non sabe onde están os baños? A vos non vos dixeron onde estaban os baños ao entrar? Si non temos aí... Bueno, queda feo, non vamos dicir que isto, o dir de campo, queda feo que despois os do Concello botarnos a broncas. Non, mellor non. A ver, vos... E que vexo grupos, aquí hai grupos dos que actuaron aí, verdade? Como de ben o fixéstedes? A ver, fixéstelo? No, no. Os ánimos estos, no. Como o fixestes? Vale. Entón teredes que entender que o xurado é de complicado decidir. É que vos tamén. Claro, eu sei que por vos diredes, os mellores nós, que nos deixa o primeiro premio, que marchamos para casa, que é domingo, nos queremos ir facer a nosa vida. Pero o xurado éche así moi salomónico e non quere deixar puntadas en fío. Entonces, claro, estálle custando un pouquiño. Pero, non sei, igual podíamos cantar outra, non sabedes outra. É que esa daba ganas de mexar a min. E vos sabedes o que é mexar con esta roupa? Uf, pásase fatal, verdad? Entón... Aí estamos.
idades máis adultas, porque non hai idade para aprender. Así que imos entregar un premio especial esta mañá a o bo participante de menor idade que hoxe subirá a este escenario, o máis bendito, que xa subiu. O premio que é, miradelo premio, esa fantasía, de verdade, de lambetada xigante doada por Fiesta, é unha pandeireta doada polo artesán de Ames, Xosé Tuñas, será entregado, neste caso, polo Concelleiro de Educación, vai apurando con de Educación, e o máis pequeno, teñen que estudiadiños de todo. David Santomil, David, por favor, se queres, vai al lado, pola lambetada e pola pandeireta. E o gañador, aquí este premio xa é indiscutible, imos polo certificado de nacemento. O gañadora deste premio é Kiara Pardo Martínez. Imos xa cos premios da categoría que podemos escoitar primeiro, a categoría A. Xa cambiou a cara, poñémonos máis serios, Bueno, pois imos alá. Dale, Martín. Pois si, comezamos polo Accessit, o premio ao vestiario. Tiñen con esas maravillosas figuras feitas a man, que van levar os premiados, porque tamén teñen moito traballiño detrás. Mirade que cousiña, vos pensades que era nova Nancy, pero non. Están feitas co traballiño as mans da xente da asociación, todas ben cuidadiñas e cos traxes tradicionais galegos, pois de época, de faena, de gala, son xe unha cocada. Haberá unha para presentadora? Bueno, dime que sí, eu creo que para empezar. Martín, dalle, quen entrega? Este premio será entregado por David Quiñones. Sí. Pero bueno, Perdón. Como yo estaba conmigo. Correcto, sí, dale. Por que o da David Quiñones? Porque é experto en vestiario, non? En traxe tradicional. Exactamente. E o grupo gañador é Alfúfaras, da Asociación categoría A. Busca aí, a ver se lle vamos dar outro premio, despois reclaman nos cartos que non temos. Bueno, tírale. Ahora está lista. Estamos todos listos. Moi ben. Terceiro premio, non? Aí están. Terceiro premio. No, pero el segundo. Este está. Está bien. Bueno, terceiro premio. Dotado deste trofeo, entendes por ali, Ana ti vai xa preparando para collelo, e o gañador é o grupo Caramuxos da Asociación
cartiños, van chegando os euriños. E que imos agora co momento do segundo premio, dotado de trofeo e 150 euros. Entrega premio Guillermo Ignacio, parte do xurado. Xa as queixas a él, vale? Temos por aquí o diploma para que este preparado. Ten aquí a Moi presidenta. moi ben. Estamos cerca do... Aí estamos, moi ben, figuriña preparada. E o grupo gañador deste segundo premio é o grupo Os Castores dos Sertores de Paso. Aí quedaron contentos, xa non se vexe. Bueno, redobres, por favor, porque xa temos nas nosas mans o nome do grupo gañador do primeiro premio, dotado de trofeo e 300 euros. Entrega premio Diego do Cabo, parte do xurado. E o grupo gañador é Beidós. Parabéns a todos os premiados, ben o merecían, pero en xeral todos aqueles que participaron nesta categoría. E imos agora coa categoría mini, que me dixeron a min un paxariño de ser Twitter ou algo desto, que foi quizáis das máis complicadas para o xurado, e que claro, tanta cousa bonita, eu creo que xa son polas cariñas facíalles dudar. Dale, Martín. Comezamos polo Accessit ou premio ao vestiario. Esta fermosísima boneca tradicional artesán será entregada por David Quiñones, membro do xurado. E o grupo gañador é Maraxe Agrocobo. Máis cosillas. Bueno, imos agora co terceiro premio, dotado un trofeo. Entrega o premio a presidenta da Asociación Cultural Retranqueiros de Ames, Silvia Martínez, e o gañador é... Presi, está listo? Baroutiños, da AMPA San Mauro. Pasamos ao segundo premio, dotado de trofeo e 100 euros. Entrega premio David Santomín, concelleiro de Educación. David, prepara por aí o teu diplomiña, aí moi ben. Que ben mandado. Este segundo premio é para Pipiretas, da Asociación Colocal. Pequenas en estatura, grandes en talento. Só non poden esperar. É o primeiro premio desta categoría mini, dotado de trofeo e 200 euros. Será entregado pola Concelleira de Promoción Económica do Concello de Ames, Ana Paz, e para o grupo Maraxe.
diredes vos, pois que mágoa, porque na categoría había 4 premios, 4 grupos, e é verdade que un dos grupos quedou sen el, os lenços. De parte do xurado, damoslle moitas gracias á asociación que os trouxo, porque é verdade que se nos caiu a última hora un grupiño non queríamos desfacernos desta categoría que foi tan mini e tan mona. Pero pasábanse un pouco de idade e non os puidemos ter en conta. Ainda así, pido un forte aplauso para eles. Que me di a presidenta que diplomas hai para todos. Queremos dar sabes? Venga, vale, daño. E xa rematamos esta sesión de mañá cos premios da categoría B. Comezamos polo acceso do premio a vestiario. Entrego o premio David Quiñones. Sí, non sabías? Non me soa nada. O grupo gañador é 5 Ferreñas, de Valle Roda. Xa queda menos. Pero ainda así, temos moito para ver. Non os preocupes. Pasamos ao terceiro premio desta categoría, dotado de trofeo. Entrega Guillermo Ignacio, parte do xurado. E o gañador é... Guillermo, estás preparado? Estou claro. Aí está. Sabedes o que pasa? Que con isto o retrovisor non me funciona. Iso moito que non é. Guillermo está listo, a figuriña está lista, así que o grupo gañador deste terceiro premio da categoría, Dixen ben B, efectivamente. é Xabreiro. Imos agora co segundo premio, dotado de trofeo en 150 euros. Entrega o premio Diego do Cabo, parte do xurado. Diego, prepárate por aí. Moi ben, así me gusta. Que fiadiños de todo. Cuéntate que tú sabes que te foca. E o grupo gañador é Meiro Queiras da Asociación. E xa para rematar a xornada temos o nome do grupo gañador deste primeiro premio da categoría B, dotado de trofeo e 300 euros. Entrega o premio Silvia Martínez, presidenta da Asociación Cultural de Tranqueiros. E o gañador é Grupo B da Asociación Cultural Cantigas de Marino. Agardo mereceda a pena a espera. E parabéns de novo a todos os premiados, por suposto a todos os participantes. Levaran premio ou non, porque non é nada sinxelo. E digo polo eu, que aquí me pelexei co micro, subirse a un escenario como este e actuar diante de tantas persoas, coñecidas e descoñecidas. E xa tan só por iso merecen o noso recoñecemento e, por suposto, un forte aplauso. Lembramos que esta tarde continuamos con dúas categorías que nos quedan, as categorías de adultos. Animámolos a que despois de xantar se cheguen de novo ata aquí. O concurso comezará ás
6:30, ás 4:30, pero que media horiña antes abrimos as portas. Recordemos que o acceso será libre, pero por riguroso orde de chegada. E agora sí, rematamos esta xornada de mañán, agradecendo de verdade a todos vostedes, a todos e todas que compartiron con nós este tempo, que sentados nas súas butacas aplaudiron como tolos a cada un dos grupos participantes e que agardo pasaran un bo día con nós. Recomendaríalles que non noten hoxe unha soneca, nin que se esperan moito no xantar, pero non se preocupen, porque iso intentan facer os nosos gaiteiros antes de que comece con uso, van de volver a dar outra volta a Bertamiráns, así que hoxe o de dormir non vai por iso. Farán un pasacalles por estas rúas para lembrarles a veciños e visitantes que temos concurso de novo esta tarde. Como dicía Martín, ás 4:30 comezamos, ás 4 abrimos portas. Aproveitai que xa fixestedes o no sitio e volvede pola tarde. Así que nada, grazas, coman ben para coller folgos e vémonos nunhas horitas. Un momento, Raquel, un momento todo o mundo, porque teño aquí un aviso da presidenta de que todos os participantes da categoría mini que non se marchen, que queden aquí, que temos que darlle unhas lametadas. E eu